Dos 14 españois a bordo do Ondius, un deles é galego. O pasaxeiro é Ricardo Evia, ornitólogo natural de Cariño e apaixonado das aves, o que é habitual ver embarcado en viaxes de exploración por todo o mundo cos seus amigos. Polo momento atópase en bo estado e sen síntomas. O cruceiro continúa atracado en Cabo Verde, o que era o seu destino final, e permanecen confinadas 147 persoas, 14 delas españolas e ata 7 infectados. O primeiro paso será a evacuación médica de 3 persoas que requiren atención urxente en avións medicalizados. Por petición expresa da OMS, o médico do buque, o enfermo máis grave, será trasladado en avión medicalizado a España e será o noso país tamén o encargado de acoller o resto de pasaxeiros. The plan now is for the ship to continue on to the Canary Islands. We're working with Spanish authorities who will welcome the ship, have said that they will welcome the ship, to do a full investigation. Unha determinación que foi duramente criticada polo presidente de Canarias, Fernando Clavijo, que di non entender esta decisión técnica e pide unha reunión urxente co presidente do goberno, Pedro Sánchez. Con todo, a previsión é que o cruceiro atraque en Tenerife nos vindeiros días. Cal é o protocolo a seguir? O doutor Iago López dábanos onte as claves. Trasladar a un centro hospitalario nunha unidade específica de illamento que existe e manter, porque de feito cando trouxemos aquí o ébola, pois bueno, hubo un contagio, pero non se contagiou toda España, é dicir, porque as cousas se fan con unha certa seriedade. Entón, eu diría que hai pouco risco, pero porque a xente que o vai facer ben. A pesar da incerteza, expertos como o epidemiólogo Fernando Simón chaman á calma e piden non sacar as cousas de quicio, xa que non sería a primeira vez que se producen este tipo de contaxios en barcos. Unha vez se consiga poñer a todos os tripulantes e pasaxeiros a salvo, comezará unha investigación para esclarecer as causas. Suporá o antivirus unha ameaza mundial? Bueno, ver así están as cousas. O primeiro que nos interesa saber, Óscar Cruz, volvemos contigo, que sabemos de Ricardo Evia, ese home galego, ornitólogo, 50 anos de Cariño, aí onde estás, aí levas toda a mañá investigando. Que sabemos do seu estado, Óscar? Agora mesmo que sabemos, Rocío, que está perfectamente, estámoslo intentando chamar. Esta é a resposta. Está fora de cobertura, agora mesmo non dá sinal ese teléfono, a única forma de comunicarse con él é a través das mensaxes por WhatsApp. Estamos á espera de recibir confirmación del mesmo, de que está todo ben, de que están confinados e de saber como están. Agora mesmo, o que sabemos é por parte da súa familia que puido falar coa prensa e puido dicir que estaba perfectamente confinados e cos seus amigos, eses amigos cos que fixo esa expedición da que saíron nese buque o 1 de abril desde Argentina. E para que facía isto? Porque a súa paixón son as aves. E nos aquí no Porto, onde el traballou durante tanto tempo, pudemos falar con algúns dos seus excompañeiros que nos contaban pois esa paixón que tiña, que era o que lle movía e o motor que o movía por todo o mundo. De feito, xa hai un tempo fixera outra viaxe tamén moi grande a Alaska, el mesmo contou a prensa que o fixo para ver a un pato simplemente, e iso é o que se facía el, ir a ver especies raras polas que recibiu moitísimos galardóns, tamén por o coñecemento que tiña das aves galegas. El movíase por todo o mundo e unha destas expedicións foi o que pillou agora mesmo neste buque. O que sabemos, está perfectamente ben, aínda non conseguimos falar con el, temos o seu número de teléfono, estamos á espera e a expectativa de recibir esa confirmación de que está todo ben, porque 34 días era o que iba a durar esa viaxe desde o 1 de abril e agora sabemos que durará un pouquiño máis ata que saiban, ata que teñan a confirmación tamén de onde poderán atracar e de onde poderán baixar dese barco no que se atopan agora mesmo confinados xunto con outros 14 españois, moitos tamén amigos del, amigos, nos agora mesmo aquí desde o Porto de Cariño, onde nos unimos tamén aos seus compañeiros e veciños de Ricardo Evia, esperamos que chegue moi pronto á terra e que volva a estar moi prontiño aquí con nós, na súa terra, en Cariño.